Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Raimundo, irás cambiando o barril que este viño xa ten sopas, Donde carallo ves con esa cara? Non andarías bebendo? Se ainda fora por beber. É que estuve onte vendo ese programa de platillos volantes e fantasmas. E sabes, hoxe chegando tarde a taberna. Ti tamén ves cada cousa. Pero ti non sabes que nese programa o único real probado científicamente son os dentes de rubia. Pois chico, falaron de posicións demoníacas. E a min todo o que tan cornos dame moito medo. Arre carallo, os teus anos ainda crendo nesas cousas. Non ves? Xa o dicían onte. O demo sempre quere facernos creer que non existe. Ves? Ese é outro síntoma. O que, Os endemoniados son polo menos capaces de falar nunha lingua morta. E non será que está falando en suizo? Mira que estuvo 15 días en Delemón afilando navallas. Las ramas terzo na cama, mas puxa maneira. Eu creo que está falando en arameo. Non tan deschanceando. Para co conto. Non creo eu que por 2 detalles sin importancia vai a te remir o demo no corpo. 2 iguales para hoy. Ves? Aí tes o síntoma máis claro. A automutilación. 2 iguales para hoy. Bueno, para xa que a brumiña, E vamos de aí para o mar que hai moito que facer. Pois vai indo, que como non vais a Marti solo, eu daqui non me movo, sabendo que temos o demo no pueblo. Eu non marcho daqui sin resolver o problema. É que vemos de facernos. Vou a casa buscar unha ristra de allos e dámoslles de comer. Pero que carallo dis, ignorante? A única forma de sacarlle o damo do corpo é facerlle un exorcismo. E dime, é que hai que facer? Vai sacando 100 euros, que eu só vou falar co cura. 100 euros? Calquera tonto sabe que os exorcismos valen 100 euros. E se sabes que eu non teño un can. E a ti, ainda che tocou onte a especial na máquina. Eu estes cartos tiños para invertir no bingo, para labrarme un futuro. Falas de invertir no bingo, co demo entre nós. Has negado se o demo. Toma, e chama ese. Que eu marcho de aquí que non quero que me salte para min cando yo saquen a ele. Paguei a borrachera con 2 solisombras a Ramiro da Castiñeira. Ainda por riba teño 100 euros no bolsillo. Eu tiña que traballar na bolsa. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.